O líder do Partido Popular en Catoira levou a iniciativa para xuntar os populares dos concellos veciños nesta reclamación. Únense para exixir unha entrada da autopista na P8001, unha opción que daría pulo ao sector industrial. Que nos permitiría a nós, que temos empresas como, por exemplo, Logística Gens, con máis de 100 camións, pois serían facilidades e sería unha atracción máis e unha facilidade para a chegada desas empresas. E ademais tamén queremos destacar que todos os camións, o tráfico de mercancías que veñen, por exemplo, do Porto de Ribeira, para Pontevedra e Vigo toman aquí a entrada, entonces nós queremos que tamén a tomen para Santiago, para poder aproveitar tamén os nosos concellos dese tráfico de mercancías, deses camioneros, e sacarlle un beneficio a un partido que non explotamos hasta o día de hoxe. Para o PP de Caldas é clave que a P9 se transfira a Xunta para que se poida realizar esta reforma. Consideran prioritario que este proxecto se leve a cabo. E nós en Caldas de Reis consideramos prioritario que este nudo se complemente. Se complete porque nos permitiría que o tráfico rodado do casco urbán e do municipio que vai a dirección Santiago ou que veña de dirección Santiago poida salir aquí, que é a salida normal para entrar no casco urbán. Non? Entón, nos esa exigencia levámosla anos marcada desde Caldas de Reis, evidentemente entendemos que o Ministerio de Fomento ten que mover ficha en ese senso, xa o exigimos no seu día e vamos a seguir reiterando, para non ser un investimento prioritario. Pola súa parte, os populares de Rianxo verían neste proxecto, ademais dos beneficios industriais, unha posibilidade para forrar gastos en desplazamentos a toda a comarca. O sea, non só que necesitamos, ao igual que eles, dinamizar o noso povo, neste caso Rianxo, non? Como non podía ser de outra maneira, e dotalo dunha infraestructura que consideramos que é totalmente esencial e vital tamén para Rianxo. Os representantes do PP afirman que levarán esta reforma nos seus programas, loitarán xuntos para levarla a cabo e lamentan a inacción dos actuais alcaldes.